son Mateo Rodríguez, candidato polo que se diga TBA para as próximas eleccións municipais. Bueno, o que me motivou a presentarme foi que quero pasar páxina dunha vez, poder dedicarnos entre todos, entre os compañeros, entre os veciños, para facer un Beade mellor, poder atraer a mocidade, axudar a xuventude, promover a natalidade, apoio aos dependentes e, sobre todo, mellorar a imaxe e a relación deste pobo co entorno. Gustaríanos poder chegar a facer unha residencia de maiores para que a xente de aquí, os que estuveran aquí toda a vida, non teña que depender de outros concellos ou estar noutro sitio que non sea o seu pobo. Queríamos tamén abrir ao concello a veciñanza, que poidan comunicar as súas queixas, peticións, suxestións, todo o que se lle ocorra, para nós poder axilizalo e realizalo o máis rápido posible, para que o veciño pois este cómodo e a gusto no seu concello.